Está reproduciendo un fenómeno en Galiza y en Portugal, que es una pérdida de la superficie agraria útil continua, ¿no? Portugal perdió 500.000 hectáreas en los últimos años, ¿no? Eso es un problema terrible para un país porque está perdiendo la base productiva de agricultura, de producción de alimentos, ¿no? Y ningún país puede dejar la producción de alimentos en manos de otros países, de terceros países, ¿no? En este sentido, la experiencia del Banco de Terras de Galiza, y que creo que es perfectamente asimilable para aquí, para Portugal, é que o goberno, o Estado, cree un banco público de forma que aqueles propietarios que teñen fincas abandonadas, que non as teñen traballadas, que están infrautilizadas, en vez de telas a monte, digamos, para que este ardendo un ano sí e outro tamén, pois que as poñan a disposición de agricultores que queren traballalas, que queren ampliar a súa base territorial para producir pastos e producir alimento en base a terra e non en base a pienso, non en base a concentrado, non? É unha pena que estén moitas terras abandonadas e que non se movilicen hacia estas explotacións agrarias, non? Claro, a movilización mediante compra é complicada porque son moi costosas, moi caras, as explotacións non teñen recursos para compra de terras. Sin embargo, un banco público co respaldo do goberno que permita arrendar as terras, pois sería, eu creo que, moi útil para estas explotacións. Ese é o Banco de Terras. O Banco de Terras é, se o pensamos ben, así de sinxelo, así de complicado, é dicir, é un instrumento público da administración, do goberno, no cual un agricultor pode alquilar terras que están depositadas en ese banco de forma voluntaria polos propietarios, non? Creo que a experiencia é moi nova, tamén na Galiza, é un banco que ten un custe moi pequeno para a administración. No caso da Galiza, cóbraselle aos propietarios o 1% dese valor de arrendamento, é moi útil e que, a máis, que non ten un coste, xa digo, importante e que pode solucionar un problema que está sendo grave, non só, xa digo, na Galiza, sino tamén aquí en Portugal. Con respecto á aceptación, digamos, que pode ter o Banco de Terras na sociedade, creemos que está tendo unha repercusión positiva, non? Porque, primeiro, os agricultores ven a posibilidade, efectivamente, de ampliar as súas terras por este mecanismo, que lle, digamos, económicamente interesante, non? Por lo tanto, a aceptación por parte dos agricultores foi, creo que, totalmente positiva. É certo que está empezando, co cual non hai fincas ainda suficientes para que todas podan ser alquiladas, e unhas zonas hai máis demanda que outras, non? Pero, sin embargo, temos unha cosa moi curiosa, e é que os propietarios, precisamente, de fincas, tamén o están vendo moi ben, porque démonos conta que moitísimos propietarios son xente que vive nas cidades, que nunca máis ten pensado volver ao mellor o agro a traballar fincas, e tenas ali como un capital, por se algún día fai falta, pois vendelas, ou se algún día tibera que volver, pero tenas abandonadas. Desde o momento que vai ali e ve que están sendo traballadas e aproveitadas por alguén, pois creemos que está tendo un recibimento moi interesante por parte tamén dos propietarios. Por tanto, hai dúas partes, propietarios e agricultores, que os dous creo que están recibindo con moi bons ollos. Tamén é certo que aquí é necesaria a implicación dos gobernos para isto, darlle publicidade, dalo a coñecer, porque o problema que estamos topando é que non hai ainda un coñecemento moi amplo. É dicir, os agricultores todos na Galiza saben que hai banco de terras. Os propietarios ainda a veces dicen que é iso do banco de terras. É dicir, estamos nunha fase que convén explicitarlo. Creo que o recibimento foi moi bon e creo que o que falla é comunicación, información, para que a xente vexa de que é un banco, ademais, que ten todas as garantías do Estado. Garantía de devolución das terras cando acaba os 5 anos de alquiler, garantía do cobro da renta que se establezca porque vai a garantir o banco, e garantía de que unha vez que acaben os 5 anos o período de arrendamento, a terra vai se devolver en boas condicións. Por lo tanto, eso é o que queremos facer chegar agora aos propietarios.